Esta xornada va destinada a xente de gando de carne, de vacún de carne e leite que está facendo cousas en pastoreo. E o que vimos enseñar son tecnoloxías digitais, tecnoloxías novas, para a xestión do pastoreo con eses animais. Vamos a presentar, por un lado, os colares, que son un vallado virtual, que permite ter un prau pechado, pero sin ter peche, sin ter fío de pastor. Entón, eso permite que se mova ese pastor, que se movan os animais, sin que tiñamos que ir a verlos. Podemos saber onde están, pero non só saber onde están, sino poderlos mover dende casa. Levamos un ecolóxico desde o ano 2008 e contamos con 45 vacas en ordeño e un lote de unhas 20 vacas de novillas de recrías, xuvencas de recría. Estamos probando aquí uns collares de vallado virtual que se chaman, co fin de guardar e ter monitorizado o gando en todo momento. Ao estar en ecolóxico, as vacas están todos os días no prado. De feito, no lote que estou facendo as probas son as vacas secas e novillas preñadas que están día e noite. Tamén nese tipo de lote aproveitanse as fincas máis lonxanas da explotación para facer pastoreo. Entón, aí sempre temos controlado o gando desde a palma da man e máis ao mesmo tempo, que é o que ofertan estes collares, crean un vallado virtual que ven sendo o pastor sin medio físico. E a través dunha aplicación móvil ou informática delimítaselle unha zona dunha parcela en concreto que queiras e tes a seguranza de que non salen desa zona ou están monitorizadas en esa zona que lle marcas.